Un veciño da parroquia da Lonia, no concello de Ourense, enfrontouse aos dous atracadores que encapuchados ameazaron cunha espingarda de canóns recortados e cunha pistola para roubalo. Bernardino Garrido, de 72 anos e que reside só nunha vivenda unifamiliar nunha zona illada, en ningún momento se amedrentou ante as amenazas dos ladróns. Dixo: "Mira que te mato". Dixo: "E por que me vas matar a min? Que che fixen eu, gilipollas? Se te descubre a cara, que che peta un este que che arranca a cabeza". Dixo: "Mira que te mato". E nesto ven o outro cun cordel dises. E dixo: "Me pongo armado de outro". E dixo: "Pero quen eres tú por mandar por? Pois veña, dame a carteira". Dixo: "Toma a carteira". Dixo: "Pois veña, traene pa aquí". Pois dixo: "Pois non che dou, que agora meto no bolsillo. Quítame do bolsillo". Mentres se producía discusións entre ladróns e vítima, dúas veciñas pasaron polo lugar avisando a policía. Os asaltantes fuxiron a pé e foron detidos pouco despois pola policía cando tentaban liscar nesta furgoneta. No interior do vehículo levaban agochadas as armas empregadas presuntamente no asalto á vivenda. Cree que facerlles fronte aos atracadores foi unha decisión acertada. Bueno, que sei, eu sería o destino. Eles non me pegaron un tiro porque non quixeron, que non lle escapei para nada. Nin lle dei a carteira tampouco. Dixen: "Cólleme tú no bolsillo". Pois se me ven coller no bolsillo, quito a escopeta ao outro e doulle con ela na cabeza. Comprende? Os dous detidos, un home veciño de Ourense de 45 anos e un mozo de 22orixinario de Colombia, están nos calabozos da Policía Nacional á espera do seu paso a disposición xudicial.